tenemos unha orden de derrumbamiento e nos quieren echar fora de casa. Deixei os aforros da miña vida, máis os que non tiña. Dixéronme que tiña todos os papeles en regla. 70 años trabajando y llega ahora y que te la tire. Que miren un poco también la humanidad. Yo tengo 84 años y mi marido es 73. Queríamos vivir una vejez tranquila. É moi injusto o que nos está pasando. Moi injusto, moi injusto, moi injusto. Pois como estaríades vos ou como estaríamos nós se levásedes máis de 20 anos agardando para saber se vos van derrubar a casa. Nin sequera a certeza de que vos van facer, simplemente con esa inquedanza de sí ou non. Pois está pasando nesas 6 casas que estades vendo aí, xusto aquí, na praia de Barreiro. Estas 6 casas levan esa morea de anos agardando, bueno, saber que fan coa súa vida. Chamounos César. Chámovos desde Barreiro, somos os propietarios de 6 casas que fixemos con licencia e que agora nos queren derrubar moi en breve. Entonces queríamos ver a ver se podedes vir os do voso programa da Hora Galega a botarnos unha man. Pois aí fomos nós, por suposto que sí, aí vedes a esas 6 familias completamente desesperadas, 6 familias que mercaron os terreos no ano 2002. Os terreos eran urbanizables, construíron as súas casas e cando entraron a vivir no ano 2005, o Concello recibiu unha denuncia requeríndolle un plan de urbanización. Neses intres, o Concello non presentou o papeleo oportuno e agora chegou o momento de executar a destrucción destas obras. E non solamente van a destruir as casas destes veciños, van a destruir as súas vidas, todos os seus recordos e vanos a deixar sen un sitio onde ir. Javier, estamos con 6 familias que afrontadas unha situación extrema. Cal é? Pues que tenemos unha orden de derrumbamiento e nos quieren echar fora de casa. 6 familias que levamos aquí aguantando moito tempo con esta incertidumbre. Eu comprei isto cando tiña 56 anos, con moita ilusión. Deixei os aforros da miña vida, máis os que non tiña. Dixéronme que tiña todos os papeles en regla. Levas a moi mal. Non é entendible. Non, esta é unha injusticia. Toda la vida trabajando para tener una casita por aquí. 70 años trabajando y llega ahora y que te la tire. La compramos con unas ganas y con un cariño para estar aquí, disfrutar de la playa, mis nietos, mis hijos. É duro. Sí. É a casa do teu fillo. É o meu fillo. Sufres por él? Home, quen non? Quen sofre por un fillo? Calquera madre. Fixémola nós, legal, e resulta de que despois de 20 anos que nos digan que hai que tirala. Nosotros non somos sabedores de nada, temos toda a documentación. O que haxa por atrás habrá, non é? Que non sei quen é o responsable aquí. Levamos moitos anos con esta loita contra unha situación que pensamos que é brutal, no sentido de que preténdese derrubar estas casas, casas que son totalmente legais. Sodes vítimas dun erro administrativo. Sí, é un erro administrativo, o sea, nadie tivo delito, simplemente o xulgado que vai a decir é ao Concello, oye, deche mal estas licencias. Bueno, pois xa está. Eso é a base de todo. Nos veña ahora isto, despois dunha vida traballando, que agora que nos acabamos de jubilar e que teñemos que deixar a casa, parecenos moi forte, moi forte, moi forte. Nós somos os cabezas de turco, que parece ser que non importamos absolutamente nada. E se hai que levar unha casa por diante, lévase, e se hai que tirar 6, pois parece ser que se tiran 6. Isto é tremendo. Que miren un poco también la humanidad. Yo tengo 84 años y mi marido es 73. Queríamos vivir una vejez tranquila. Eu xa tiña a casa escriturada, registrada no registro da propiedade, me entero de que hai un problema. A partir de aí, empecé a ter problemas de ansiedade. E agora xa non podo dormir. Isto acaba conmigo. Vámonos levando e hai que leválo ben, e antes de enfermar hai que procurar tirar para adelante. Perdemos a casa? Bueno, pois perdemos a casa. É moi injusto o que nos está pasando. Moi injusto, moi injusto, moi injusto.